Moi boa noite, que tal? Un saúdo, comparecemos de novo unha noite máis no tempo para a información dende a televisión local. Grazas por sintonizarnos neste espazo no que imos dar conta dunha información que abrimos hoxe con novas obras na Avenida Habana. Iniciábase unha nova fase. Benvidos e benvidas. O Concello das Pontes segue adiante coa súa política de remuda de servizos, pavimentos e mellora estética das diferentes rúas do centro urbano. E, de feito, xa lles falamos de que neste momento están en marcha traballos en puntos como a Rúa Anduriñas e procesos como a licitación de novos proxectos. A estas obras súmanse dende hai uns días o inicio dunha nova fase, a cuarta xa, de mellora da Avenida da Habana, un proxecto que se xudicou a finais de 2025 á empresa Cholo SL por 166.538 euros e que xa está en marcha. Serán 4 meses de traballos nos que novamente a Deputación da Coruña é encargada de aportación económica correspondente e que permitirán seguir coa liña de renovación integral desta avenida. Neste caso concreto, a actuación afecta un tramo de 150 metros entre o número 99 deste vial ata o seu cruce coa Rúa Cabanas e vai incluir a instalación dunha nova rede de recollida separativa de pluviais, iluminación pública con nova distribución e tecnoloxía de LED, ademais de novas beirarrúas. De feito, nestes primeiros días de traballo, a empresa adxudicataria xa comezou a demoler o pavimento da beirarrúa e tamén iniciou a sustitución do sistema de saneamento. Ao igual que nas fases previas, vanse eliminar as barreiras arquitectónicas quedando ao mesmo nivel que a calzada que se vai pavimentar cunha nova capa de aglomerado. O proxecto completarase con papeleiras xardineiras realizadas en madeira de londo con accesorios de inox e coa sinalización horizontal necesaria de pasos de peóns, prazas de aparcadoiro accesibles e portacolectores. Segue adiante tamén o programa de compostaxe doméstica. Temos xa nova data e temos novo emprazamento para a entrega de novos composteiros. A Concellería de Medio Ambiente vai retomar uns días as actividades do Programa Municipal de Compostaxe e será dar o Entroido. De feito, veñen de anunciar a celebración o día 27 dun encontro no local social Vincallo, na Cal da Velaíña, e no que se van repartir composteiros para poder levar a cabo unha correcta reciclaxe de restos de materia orgánica nos fogares ponteses. A sesión, que arrincará ás 6 da tarde, tamén incluirá unha xornada de formación para toda a veciñanza interesada en participar, en a que se ofrecerá formación básica para comezar a compostar. Así, todos aqueles veciños e veciñas cun pequeno terreo poderán aprender a transformar os seus restos orgánicos en abono natural de alta calidade, reducindo a cantidade de lixo que chega ao colector e contribuindo a unha economía circular máis eficiente nas Pontes. Ademais da formación, o propio Concello entregará ás persoas participantes un composteiro de balde e tamén se vai contar co respaldo de persoas expertas na materia e que van ir acompañando os participantes ante calquera dúbida para garantir unha correcta posta en marcha e seguimento da campaña. A marxe desta convocatoria está previsto que nas vindeiras semanas se concreten novos encontros noutras entidades veciñais, polo que aínda hai tempo para anotarse nesta iniciativa. Para participar, abonda co acceder á web aspontes.ocaminosostible.gal, telefonar ao 647 521 464 ou ben enviar un correo electrónico a info@ocaminosostible.gal. E durante toda esta semana seguimos falando desa Feira do Grelo, 45 edicións xa as que nos contemplan dende a celebración desta mesma fin de semana co eixo central no domingo. O domingo, precisamente, é cando teremos as cestas. A ver como se está portando o tempo para que teñamos ou non grelos. Sabrémolo. De momento, que hai que facer é anotarse para participar nese concurso que é o evento central da nosa feira. A 4 días para que as Pontes se convirtan na capital gastronómica de Galicia grazas a unha nova edición da Feira do Grelo, toca repasar os requisitos imprescindibles para aquelas persoas que estén pensando en participar no tradicional certame de cestas. É que os máis de 1.500 euros que van estar en xogo este domingo son unha razón do máis atractiva para probar sorte neste acontecemento, co que un ano máis as Concellerías de Cultura e Turismo queren ensalzar non só este produto, senón tamén revalorizar o sector primario. Así haberá un total de 8 premios á calidad do grelo e tamén o tradicional recoñecemento Alexandre Pérez Sindín, dotado con 300 euros e unha peza de artesanía local para a cesta mellor engalanada. Con respecto ao resto de galardóns, os grelos de mellor calidade recibirán 400, 300 ou 200 euros, o que sumarán 5 premios de 75 euros cada un. En canto aos premios, precisamente faránse efectivos por transferencia bancaria, polo que as persoas galardoadas terán que presentar un documento asinado pola entidade bancaria co seu número de conta no rexistro do Concello ou na sede electrónica municipal ata o día 9 de marzo como data límite. No tocante ás bases do certame, estas son semellantes ás de edicións anteriores e que cada cesta deberá contar con como mínimo 10 madas de grelos que deberán estar expostas na carpa que se instalará na Praza da América o mesmo día 15 dende as 10 da mañá. Cada proposta vai ser valorada por un xurado
xurado e as non premiadas poderán poñerse á venda unha vez remate a valoración. A entrega de premios, como sempre, será contra das 11:30 da mañá na carpa da Praza da América e estará presidida polas autoridades locais e as persoas integrantes do xurado. No tocante ás inscripcións, vanse realizar entre as 8 e as 10 da mañá do mesmo día do concurso na propia carpa da Praza da América. Estas bases están a dispor dos interesados na web municipal aspontes.org, aínda que ante calquera dúbida é posible telefonar á Concellería de Cultura no 981 44 03 44. E sempre vencellada esa feira temos unha serie de actividades e comezan xa o propio venres, porque o venres teremos uns monólogos de luxo no Auditorio Municipal, conducidos por un pontés, por Juan Anillo, Dejarme solo. Botar unhas risas, desfrutar dun bo chiste e poder vivir en directo a gran maxia do humor e da comedia grazas a grandes nomes do sector é un plan que de seguro lle soa do máis apetecible para a noite deste mesmo venres. É que sobre o escenario do Auditorio Municipal a Lobi teremos a 4 grandes monologuistas nacionais grazas ao espectáculo Dejarme solo. A proposta está encabezada por un veciño da nosa vila, o que moitos coñecerán da man do seu alter ego, La Calamares. Falamos de Juan Anillo, que vai exercer de mestre de cerimonias dun espectáculo máis puro estilo Clube da Comedia, onde van convivir a improvisación, a interacción co público e o humor de todos os tipos. No hay mejor improvisación que la ensayada. Tú puedes tener una base, tú puedes tener, puedes improvisar, te fluyen cosas, por suerte, según en qué tipo de teatro puedes hacerlo. Pero tiene que haber un curro y un texto mínimo para tal. Yo creo que cualquiera de los 4 que estamos tenemos unos textos hechos. Bueno, yo a lo mejor sí, a mí se me va un poco la cabeza, porque como me siento en casa, los conozco a los 3 y en realidad ellos son los invitados, son los protagonistas. Yo soy un poco anfitrión y tengo texto también y seguramente improvisaré porque no lo puedo evitar. Ademais de Anillo, polo escenario pontés contaremos coa televisiva Virginia Riezu e a súa particular comedia de improvisación, coas bromas da drag Dolly e co punto de vista que ten do mundo o actor Javier Traba, ao que sumará un convidado sorpresa e incluso música en directo. Dejarme solo é un show que recrea esas stand-up comedies propias das grandes cidades con 4 artistas cun sentido de humor moi diferente e para o que aínda nos podemos facer cunha entrada na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na propia billetera do Alobi o mesmo venres, unha hora denantes da función que está programada para as 8:30 da noite. Os locais de restauración de Aspontes tamén van participar destas xornadas de exaltación do grelo. Van facelo a través dunha iniciativa liderada por Coempo. Os locais de restauración das Pontes son de sobra coñecidos pola calidade das súas propostas gastronómicas durante estas festas de Entroido. E novamente, coa próxima celebración da Feira do Grelo, van a aproveitar para traer a veciños e visitantes ás súas mesas, da man de diferentes menús e propostas con estas datas e os produtos de tempada como protagonistas. Vai ser mediante unha nova edición das xornadas gastronómicas de Entroido, coas que vai colaborar a Asociación Local Coempo. Así, dende este mesmo venres e ata o martes de Entroido poderemos desfrutar de tapas variadas, propostas especiais con motivo da Feira do Grelo e do tradicional cocido, e que se poderán degustar en 15 bares, restaurantes e mesóns da vila. Así, os mellores petiscos de Entroido atoparémonos en La Tremenda, La Caseta del Parque, o Medulio, o Colador, o Jardín, a Fervenza, a Taberna de Pancho, o no Venus ou no Trastoi 3. Os que desexen desfrutar do tradicional cocido xa poden reservar mesa no Medulio, La Tremenda, La Caseta del Parque, Casa Díaz, a Fervenza, o Mesón Sete Camiños, no Bar Daniel ou no Xantar. E xa os que se animen ao menú menos clásico pero igualmente adicado ao Entroido, o seu lugar está en De la Pícola, coa súa pizza de cocido e queixo do Eume, no Lar de Endesa e no Daniel, que elaborarán tamén pizzas de cocido ou na Tremenda, cun menú especial dedicado ao grelo. En resumo, plans gastronómicos para todo tipo de padais e que nos deixan sen excusas para non sair da casa durante a vindeira fin de semana e desfrutar da gran calidade entre fogóns do tecido estaleiro pontés. Temos moitas citas festivas nesta fin de semana, pero sen dúbida vencelladas o que sempre cadra con esa Feira do Grelo, que sempre é domingo de Entroido. Por tanto, celebracións do Entroido, falamos de 2 grandes clásicos, os bailes do Liceo e do Lar. O Lar de Endesa e o Liceo xa están cos preparativos das súas festas de Entroido e que nestes 2 emprazamentos a cita coas carautas e os disfraces é xa unha tradición ineludible para todo aquel veciño ou veciña que se anima a desfrutar de boa música, diversión e uns bons bailes. De feito, xa onte lles dábamos conta de que o Lar de Endesa vai ser escenario día 20 do tradicional baile de disfraces infantil da Coordinadora de Ampas Abrente, pero este espazo tamén conta con oferta propia para esta mesma fin de semana. Así as cousas, o sábado teremos dobre cita con entrada gratuita. Pola tarde, de 5
5:30 a 8 co baile infantil, no que haberá animación, xogos, música e, por suposto, premios para os mellores traxes, e xa a noite dende as 11 coa festa de entroido para adultos que vai amenizar o DJ local Alex Romero e tamén con premios para os mellores traxes da xornada. E xa para o luns día 16 teremos outra tradición que cumprir, neste caso no Liceo, porque ás 5 da tarde iniciarase o tradicional baile de disfraces infantil no local social da Avenida de Galicia. Haberá música, xogos e actividades de animación, neste caso cos monitores e monitoras do Espazo Infantil Picariños, con entrada de balde para todos os nenos e nenas que desexen asistir. Nova iniciativa de recuperación da nosa memoria máis cercana, da nosa memoria que debe seguir viva, a nosa historia e as súas voces. De isto nos presentarán dende a Asociación Euroeume. A Asociación Euroeume presentará a finais deste mes o resultado do seu proxecto Un Café con Historias, unha iniciativa que ao longo de 2024 e 2025 tivo como escenarios diferentes concellos da comarca onde se realizaron encontros cos veciños e veciñas do rural nos que se aproveitaba para recuperar esas historias persoais e saberes da comarca e o patrimonio inmaterial do territorio, que tamén é necesario conservar e protexer. Concellos como As Pontes, Pontedeume, Monfero ou A Capela tomaron parte nesta experiencia dirixida a dar visibilidade ás voces que adoitan pasar desapercibidas na historiografía oficial e que agora conclúe coa publicación dun libro que leva por título As voces da nosa historia á comarca do Eume. O traballo que se dará a coñecer ao público o vindeiro día 27 recolle tradicións, coñecementos e costumes sobre diferentes temas como a infancia, as festas, o papel das mulleres rurais, o uso de ervas silvestres ou os oficios e presentarase nun evento que vai ter o Hotel Porta das Fragas da Capela como escenario. A convocatoria arrincará ás 5 da tarde, será de entrada libre e na mesma, ademais de descubrir o resultado deste importante traballo, vaise facer un sorteo de varios exemplares desta publicación. E segue adiante coa súa periodicidade semanal Relendo a Vida. Desta vez centrábase en Agatha Christie. Relendo a Vida volvía a abrir hoxe as súas portas, pero neste caso cunha temática do máis novidosa, porque foi unha muller a que protagonizou esta sesión de lectura e debate que cada 2 semanas se impulsa en a Biblioteca Municipal Ribera Rouco e o Centro de Información á Muller. Agatha Marie Clarissa Miller, máis coñecida como Agatha Christie, foi o eixo central desta sesión, aproveitando que neste mes de febreiro a biblioteca escollía como autora do mes e que incluso incluía na súa oferta un espazo de interese con varias das súas obras. Por suposto, un dos grandes atractivos da sesión foi repasar as orixes da escritora nunha familia de clase media alta, onde recibiu unha boa educación que ata levou a estudar en París. Formada en enfermeiría, Christie daría a vida á súa primeira novela, El misterioso caso de Styles, en 1920, que protagonizou por primeira vez o detective Hercule Poirot, e que despois sería o eixo central de éxitos como Muerte en el Nilo, Asesinato en el Orient Express ou Sangre en la piscina. Durante o encontro, a súa parte como creadora de novelas policíacas con ata 66 títulos centrou a maior parte da xuntanza, pero tamén houbo tempo para abordar outras facetas, como o seu papel como escritora de teatro e de éxitos como La ratonera, a obra que máis tempo se representou no mundo, ou incluso as súas incursións poéticas. Tamén se abordou a situación social e familiar que viviu a escritora británica e un dos misterios máis curiosos que aínda rodean no día de hoxe, a súa desaparición durante 11 días tras coñecer que o seu marido Archibald Christie lle era infiel. Un feito que incluso foi portada do New York Times e que segue sen ter unha explicación oficial. Unha xornada diferente de debate neste Relendo a Vida, pero igual de interesante e atractiva para un clube que segue a gañar participantes e coas portas abertas a novas incorporacións, porque abonda con achegarse pola biblioteca para informarse e xa o día do novo encontro ser unha máis destas xeareiras da lectura. Mañá é xoves, mañá volve tocar xoves na Biblio e volvemos co que teñamos esta mesma semana, debuxo, aunque ben diferente, daquela era caligrafía, agora é deseño de caras, a traverso dunha iniciativa nova dese espazo que temos de animación e lectura para nenos e nenas de As Pontes cada xoves na biblioteca. Tan só 3 días despois de acoller un interesante obradoiro de deseño de letras da man de Belén Méndez, a Biblioteca Ribera Rouco volverá mañá a abrir as súas portas aos máis novos a casa. Nesta ocasión, grazas ao programa Xoves na Biblio, nenos e nenas de 5 anos en diante van poder desfrutar dun taller de deseño de caras, unha actividade que vai estar dirixida pola ilustradora Silvia Rábade durante hora e media, en a que as crianzas participantes aprenderán dun xeito moi sinxelo a dar vida a unha faciana e a distintas expresións con sinxelas técnicas. Este obradoiro arrancará 6 da tarde na propia biblioteca e de participación gratuita. E iso sí, as prazas son limitadas, polo que para asistir é necesario anotarse ata mañá mesmo no teléfono 981 102 562 ou ben achegándose ás propias instalacións da Biblioteca Municipal. Ata aquí a actualidade que resumíamos deste mércores 11 de febreiro. Mañá é xoves, mañá é 12, mañá volvemos
sabes que aquí, na televisión local, e sabes que ten que ser contigo. Quedamos, por tanto, para mañá, grazas. Boa noite e bo descanso.